Benvidos a Santiago, sí. Eh, segundo sábado do mes, e eh, se si é segundo sábado do mes, este sábado que ven, este sábado de, de maio, en área central, vais a celebrar o mercado da chuvia. E eh, se si está o mercado da chuvia, ten que vir aquí, in masegade. Benvida. Hola, como estamos? Como estás? Ben, ben. Ben. Sí. En que momento vos atopachedes vosas dúas? Primeiro Adriana Pazos, benvida. Que tal? Bos días. E que me sí. me chama moita atención sempre, bueno, claro, isto ao final é é un lugar pequeno, Compostela é pequeno, e sempre me gusta moito cando dúas persoas que coñezo eh laboralmente en en dous aspectos eh completamente diferentes coinciden. Coinciden. Entón, en que momento coincidiron as vosas vidas? Pois pues... pues, eh a min faloume do Mercado da Chuvia eh Ana Costas. Que é unha artista plástica, sí, estivo colaborando que estuvo con Ima, en H, tamén. que tamén leva moito tempo aquí en Santiago traballando, e me dixo, "Adriana, tes que ir porque está moi ben, porque tal, porque ten ali montado pois unha maravilla, moitísima xente, hai moitas puestos, moitas cousas que ver." digo, "Bueno, vale." E un día chamei a Inma, e cando teño tempo sempre pois pues, intento avanzar, e lle plantexei facer un un taller con eles, para facer un taller de de orrios? de barro. De horreos. De horreos. <laughs> de horreos. Con barro. No, era ah, un chiste oh, eh, era, era un chiste muy malo. Uy, no era, me pide. Era, era un chiste no, muy malo. Perdón, perdón. <laughs> Era un chiste moi malo. Ah, no, pero esta vez, esta vez. Encantou Me encantou a cara das dúas en plan de eh, de orrios. de que está falando. -se? A ver, tréndemonos pues sí. todos. Sábado 10 de maio, Mercado da Chuvia Vamos en mal, área bien, central. Verdad. Entón, dentro do Mercado da Chuvia, este nesta edición do 10 de maio, deste sábado verá okay. unha actividade que se chama Con Barro, dai ven o meu chiste malo, no que Adriana vai facer eh vai enseñarlle eh, ensinar a manipular o barro, non? Sí, efectivamente, o taller pois chamase con barro, camiños de arte e arxila, porque, bueno, pois eh, o barro gusta moito aos nenos e aos maiores tamén. Sí. Eh, no, primeiro, eh, este taller é para nenos? Non. Con pais, non? É, é un taller familiar. Ajá. Eu penso que o tempo de ocio, de lecer dos nenos, moitas veces está ligado pois a actividades extraescolares ou, bueno, cousas que se fan alleas a, a, a vida a compartimentarlo uh -huh. con o ca familia, non? entón isto está pensado para que sea un tempo de xogo e de disfrute ca familia, familia. que os nenos queren estar alisós, poden pero si os pais, os avós e tal... participar. Que todos son novas últimamente, eh, o parece que todas as novas que recibimos de, de, do Centro Comercial Área Central, pois pues que son pesimistas, pois pues hai algo moi optimista, que que o segundo sábado de cada mes, apuntadeo, o segundo sábado de cada mes, apuntadeo, o que non, os que non os saibades, porque a maioría da xente xa, xa o sabe, le vas a celebrando xa dende hai uns meses o mm. mercado da chuvia que unha um, unha reunión de eh xente que fai cousas moi interesantes porque eh facíamos memoria aí máis máis e esta é a cuarta vez que que aquí e xa xe tronco xeches eh conta contos, eh artistas plásticos, uh -huh. bueno, que hai que hai unha unha serie de cousas. Eh Si, sí, é bastante variado. Moi variado. Además, eh vai ser eh, renovando, non? O sea, En cada edición sempre hai xente nova, hai xente que repite, hai xente que que ven unhas edicións descansa, pois porque ten traballo e e volve en en edicións eh, posteriores. Si, sí, entonces nesta, nesta, por exemplo, É dinámica, digamos. Eh aquí eh ten moita importancia Clara Cordeiro, non esta, nesta eh, edición. Sí, en esta edición vai a colaborar con nos Clara Cordeiro na na organización E bueno, eh vai a, a plantear un un encontro do, co formato pe, Pechacucha, que nunca me xa. É que que pechacucha. o o eh, Clara Cordeiro é unha comisaria de arte, <coughs> então vai facer un un encontro de, de de artistas novos eh no formato Pechacucha. Exacto. Que eu, é a primeira vez que escoito falar desto, pero como Adriana, aparte das súas cousas de Aula de Ideas que eh tamén ten eh, traballos propios como artista Podernos explicar un poquinho máis en que consiste? Moi, moi por enriba Porque eu agora, pois, pues, explicar ante onde... Pero máis ou menos que a xente pues nada, salva é unha, é un, Digamos que é un encontro de artistas onde os artistas teñen un determinado período de tempo Ou curto, poden ser seis minutos Como neste caso, non? Sí. Ou 15 ou 20 Entón, en esa, digamos que nese tempo Teñen que presentar moi rapidamente o seu traballo, o seu proxecto. Aha. neste caso que iba como ibo tedes a facer. Sí, en en iba, formato 20x20, 20, o sea, eh 20 20 diapositivas en 20 segundos, en 20 segundos cada unha, Mientras o artista vai explicando pois pues, ah, 20x20 que vendando ven 6 minutos 40 sí, segundos ou algo así. O algo así e e é un xeito tamén, porque pensamos, cando pensamos nestas cousas, sempre eh pensamos que é algo como como moi elitista ou ou dun gremio moi moi pechado. Non, isto é para que os artistas mo, amosen o seu proxecto a a todos. Uh -huh. O sea, co cal eh, a gracia disto é que vayamos a velo, a que a xente nos conte, non? Si, sí, exactamente. E bueno, agora mesmo está... o sea, dase tamén noutras áreas, eh, de en negocio e todo eso tamén se está se está vendo, pero, pero aquí, pues Si que... queredes velo en en formato artistas novos este sábado, día 10, en área central, o mercado da chuvia, unha nova edición horario de 11 a 9 da noite, todo o día. De 11 día. a 9 da noite ininterrumpidamente eh, todo o día en área central unha nova edición do mercado da chuvia. E Adriana vai estar de 6 A, a 9. De 6 a 9 vai estar con ese taller con barro eh de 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 bueno, de manipulación e creación, non? Si, si, Camiños de Arte de xa lo xo, o dixen mm. antes, porque un pouco que o barro, verdade, que foi acompañando todo o que a a cultura, evolución claro. da cultura do home. Antes non había cristal, non había mmm, no, plástico, non había nada. Se facían moitas cousas co barro, non? Pero a fascinación do barro é cando de repente ti estás Esto, eh, o vivín, cando eres novo Ou non tan novo, estás na praia E empezas a remexer E aparece de repente un, un, un espazo onde hai un pouquinho de barro E empezas a manipularlo É a eh, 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 como instintivo Se si tives un cacho de barro non o podes deixar así No, empezas no a, eh, como que, Empezas a meter o dedo Como se si che pone un cachinho de, Amasá. claro, si de plastilina Claro, como se che pone un cachinho de plastilina eh, Eu penso que se nos poñen unha cámara oculta, nos penchan unha habitación e poñen un, un cacho de barro de plastilina, o 100% vai ir a manipulalo. Sí. Pois pues pues habría que hacer unha sí, cámara indiscreta. eh. Sí, sí, habría eh. que facelo. Mais cousas do mercado da chuvia Temos alimentación? Sí, produtos elaborados artesanalmente e en esta edición vai haber unha rapaza que hai galletas con ilustracións de Beatriz Potter que Ajá. son moi bonitas para os nenos. Que mal que che diga que odio a Beatriz Potter. No. <laughs> no sé as galletas es. poden estar riquísimas. Beatriz Potter, bueno, pero odio máis a a a esta a esta señora que saca fotos de nenos en repolos. Ah, Anglés. Ada Anglés. Esa para min é o top de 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 cousas que odio. Beatriz sí. Potter, bueno, aínda Beatriz Potter sea dos co dos coelhos, así como un pouco victoriano. Eh, sí, no. sí, é, é, bueno, é como moi cute. Se me escapa. É como claro, moi cute. Para para, pois pues eso. Eu comería galletas e mirar a ilustración, pero pasa mesmo con estas tartas mm, que hai hoxe en día sí, con formas tan... que son preciosas e encantouras e meto chelo dente todo azúcar. Sí. Bueno, eh en área central hainas que están boas, eh. Eu podo decir que da de da comida que no mercado. Compro... Sí, no mercado ah, da Xubia vale. provei todo. E está todo. Tienes como a mí, eu probaría todo, sí, eh. Da sí. que... comida teño que decir que eu provei todo. Entón galletas con ilustracións de Beatrix Potter eh, que vos vai encantar porque eu son raro a ver, isto, o 90% da poboación parecelle moi bonito a min é que teño así como vena que non me gustan as cousas tiernas bueno, tamén hai outras hai, o sea, hai máis xente que trae galletas tamén hai cupcakes, hai eso pues as... Muffin, as si habrá? A... Mm... ainda non está ainda non está ainda non está Sí, sí, porque ales que extra imafes, si, e trae tamén as tartas decoradas, estas que de tantas tartas. Que as tartas son preciosas. Son moi bonitas e da pena comelas. Da, penas, da, penas, da pena comelas da pena Pero non, están boas. Non comades Algún máis azúcar no día, eh? O sea, non comades máis azúcar no día. Porque realmente que son preciosas, se dan penas comerlas. son máis dos muffins, dos cupcakes, das galletas. Bueno, despois hai empanadillas. Eh, bueno, non dando con... hambre. De... Pero podemos seguir falando. Empanadillas empanadillas, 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 empanadillas. Embutido, embutidos, que son eso feitos artesanalmente. En serio? sí, sí, Sí. Ah, isto sí. non o sabía, eu. ¿eh? Sí, sí, es... Pero iso pareceme a gran maravilla. Eh? Sin despreciar a xente que fai cupcakes, que eu sei que é a última moda. Pero a min, alguén que faga embutidos caseiros, pareceme... Pois pues sí. Pois pues, eh, está, bueno, se aleva varias edicións vindo con nós e despois tamén temos o, eh, o queixo do cebreiro que tamén se fai artesanalmente que qué o fai é de unha casa rural de, das Nogais e o trae todos os... E eh, eh, que aparte, sí. o queixo do cebreiro eh, eh, ui, aí dixes metía min nun... Oh, pois pues está boísimo, e fa un bizcoito de noz Que unha E que dixesme en un dos puntos débiles, porque o queixo do cebreiro que eu penso, e sin despreciar ningún queixo, que o mellor queixo que hai en Galicia, para min o San Simón é delicioso, de tetilla, de arzúa, <coughs> pero o queixo do cebreiro penso que é espectacular. Pero sí que o que chega a nos, ou a maioría dos que chega a nos, teñen un punto ácido que o verdadeiro do cebreiro non o ten. Non ah, o ten. Ser, sí. o, o artesanal non ten ese punto. Non ten ese... Entón, eh, o sea, hai que descubrir o queixo do cebreiro, hai que poñer moito máis queixo do cebreiro a nosa vida. Sí, sí, no... A ver, eh, o que é a alimentación é bastante completa. É maravilloso, polo por que me estás contando. Sí. Hai delicias de bohemia que os fai... Una... Que son as delicias de bohemia? Son pastas. Eh, tío, sabías a Estoy aprendiendo muchísimo. Delicias de Bohemia. <laughs> sí, sí, sí. Estoy aprendiendo muchísimo. Y están exquisitas. Eh Pero sabes, unha delicatese en sí, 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 hai de todo. Sábado 10, Mercado da Chubia en Área Central. Isto que estamos a falar non estamos sin máis eu aquí. A que te gusta máis? A minhas pastas de bo, a minhas delicias de Bohemia. A minos embutidos. mí no, amigo... no, no, isto que estamos falando todo atópase no Mercado da Chubia de 11 da mañá a nove da noite en área central este sábado 10 de, de maio. Exacto, pastelería argentina tamén. Ai, que rico, y, y... con dulce de leche. Sí. Sí, sí, sí. Somos o sea, lambons, eh? Sí, pues, a comida eh, trae moito. Galletas, muffins, embutidos, queixo do cebreiro, eh, como se chamaban esto de bohemia? Delicias de, bo de bohemia, bohemia, que son pastas de, pastas de té. Bueno. Sí, o sea, o pan de leña tamén. ¿eh? Ai, que rico. Y bueno, ya saliendo un poco de do que é alimentación, <laughs> que parece que só temos alimentación, tamén temos jollería. Non infravaloremos a alimentación, Non, No, eh. no, no, eu dölle moito valor. Non infravaloremos a alimentación. Eu teño unha amiga que eh, máis os predecimos. Cartos non haberán na nosa casa, pero comida sempre, eh. sí. sí. Sempre. Claro. Que os galegos somos moito claro, de Claro, Moito de comida. Como se pon un tocado? Pois pues eso vai non lo enseñar Narcisa Turcois, que ven tamén ao mercado, e va ela a darnos unhas leccións de, de como sacarlle partido. E que parece unha tontería, pero non o ¿eh? é, porque ás veces podes parecer un galo colocando un tocado aquí, ou todo o contrario. Se si o tocado adecuado o colocas aquí, pode ser a, tía ou a muller máis chic da cerimonia. Exactamente, sí. Claro, é que parece unha tontería, non é simplemente o tocado en sí, senón te lo xeito o... E terá que ver ca forma da cara tamén, non? Sí, o tipo de claro. tocado que leves... Eh... Si, sí, os, colores, os todo, colores, todo, todo, todo axuda. E en tres horas, eh, como se vai desenvolver iso? Vai, vai chegar... Eh... Claro, o tema é que hai que adaptar, eh, digamos, o taller á afluencia de xente continua. Claro. Entón hai unha parte do taller que, que forma parte do, da, da didáctica do taller que probablemente non se faga que é a parte teórica no ah. que leva pois un visionado de imaxes e tal. E que hai que dicir unha cousa, Adriana leva moito tempo traballando con rapaces e impartindo este tipo de talleres en ah. Aula de Ideas, co cal a dinámica coñece perfectamente, Vai ser a la sorte, sí, ¿non? Si, aparte xa traballamos tamén con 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 moita afluencia de nenos na rúa, e eh, noutro tipo de espazos tamén. Entón, sabemos perfectamente que os nenos están chegando, se están marchando, os pais veñan, vámonos, que que ah. queremos ver isto, comer aquelo, facer uh -huh. aquilo. Entón, eh, me salió aí unha palabra rara. Sí, aquí yo. Ah, joder, no. a... <laughs> aquí, aquí lo, lo. Pois, pues, eh, Pero a mí tamén me sae. Entón, no a cuestión é que... que... En galego en castelán. Sí, a mí tamén, me <laughs> invento. Entón, a cuestión é que temos que ter en conta que, que, pues, que os nenos van a chegar, van a facer os seus traballos e van a marchar cando claro. lles a gana. Entón, é eh, como unha especie de taller continuo donde va a haber pois pues, a disposición dos nenos un montón de material, e eh, vamos a formar eh, unha especie de camiño Ajá. enorme, que vai ir percorrendo unha das partes de área central sí. e se vai encher todo das creacións dos nenos que vai ser como, una, como un río, como un camiño que vai ir dando pues, unha da forma. forma e se vai encher todo dos traballos dos nenos e cando os nenos e os pais terminen de dar a volta por área central eh, e xa pues, queran marchar ...pasarán a recoger su trabajo por allí, por el camino que haremos. Hacemos un pequeño parón en esta conversa con Adriana y con Inma. Estamos a hablar de mercado de la Sábado, día 10 de mayo, de 11 de la mañana a 10 de la noche. Una hacha de actividades, pero no marchamos, Hacemos eh. un pequeño parón y nos contamos muchas más cosas. Que el tiempo nos encuentre es una novela de emociones, de sentimientos, de, de aventura también de misterio, de tensión, en algunos momentos puede ser policiaca, donde se van entretejiendo diferentes planos. Eh, es la historia plano amoroso, ¿no? es la historia eh, sentimental de mi protagonista Aurora, que se reencuentra con el que eh, fue el amor de su vida, todos los avatares que le llevan a, a ir eh, depurando esa relación, eh, metabolizándola para decidir si es la de, relación de su vida o no que en ese camino eh, le, le permite experimentar en el mundo del cine, y por eso nos acercamos al cine de los años 40. Pero al mismo tiempo también es una novela de secretos, de profundos secretos. Me parece cuando tú hablabas en un momento determinado de sombras, yo pensé más que sombras secretos. Es decir, es lo que ofrecemos a los demás y lo que escondemos detrás. Esa mochila invisible que guardamos y que a veces no nos permite crecer y otras nos permite crecer demasiado porque no nos paramos a, a reflexionar qué es lo que guardamos. No de una forma, o sea, no como una metáfora, sino como algo real. Ella lleva un baúl de los secretos. Y otro personaje muy importante también tiene su baúl con secretos. Pensar que se necesita un, un lector muy activo para la novela me da un tanto de miedo, porque puede dar la sensación de que eh, obliga a una necesaria criba. Es que no todo el mundo eh, va a seguir con normalidad, con naturalidad o con entusiasmo que el tiempo no se encuentre. de hecho, es, es verdad que tiene que estar atento. pero eh, me he obligado a un ejercicio de sencillez, de eliminar lo superfluo, de que quede solamente lo sustancial de la novela, en aras de que se acerque mucha gente a ella. no. es verdad que hay un juego temporal al principio, unos flashbacks, que, que lo que tratan es de estimular la imaginación. no, no complicarle la vida al lector, sino que visualice, no, visualice algo. No solo físicamente, o sea, no solo un espacio, no solo un tiempo, no solo otro escenario que alejado al México de los años 40, sino para que se asome con imágenes algo que normalmente en las novelas está muy explicado con palabras, que es el recuerdo de mis personajes. Cuando la protagonista recuerda, en las novelas normalmente lo que haces es bueno, un texto de en este momento ya recuerda y cuentas una cosa larguísima. Y yo no, yo abro un capítulo. Y retrato con imágenes ese recuerdo en un momento muy concreto. No recuerdo toda su vida completa o lo que le sucedió en un episodio. No, no, solo un instante, una emoción, un, un episodio, una conversación. Con eso tiene el lector que ir componiendo los personajes. Tiene que estar atento. Sí, hombre, pero, pero no es una lectura difícil, ¿no? Eh, rotundamente... Eh, hemos cometido un doloroso olvido con lo que... aquel país que acogió 20.000 españoles. Es que se dice pronto. Es que en este momento, si echamos cuentas, y si calculamos que cada uno de ellos formó una familia convencional con dos hijos, multiplica, ¿eh? multiplica la de españoles o descendientes de españoles que hay allí con un afán. Eh, y un hambre por todo lo español y porque les recuperemos aquel tiempo, vamos, muy notable. Es verdad que para nosotros, por aquello del manto gris que envuelve eh, la vida española de la posguerra, el exilio tiene una connotación un tanto eh, espesa, ¿no? como farragosa. Eh, pero no de forma gratuita elijo el cine, porque es justo lo contrario. Que eh, aquellos españoles aparcaran la nostalgia para crear un mundo de ensueño me parece algo metafóricamente hablando tan tan eh, no sé como que me iluminó en el camino que dije hay que contar eso pero hay que contarlo y hay que dar eh, gracias de la manera que deseemos mm, dárselas a un país que fue muy generoso. De verdad, que, que no, no es que su vida no fuera sencilla, que, que fue una, mm, eh, no es que su vida fuera sencilla, no, fue una vida también compleja encajar en aquella sociedad tan alejada de la nuestra. Pero fueron aquellos españoles, hombres y mujeres, que se pudieron inventar una vida nueva. Y no lo, no lo hubieran hecho de no ser porque aquel país fue hospitalario, eh, fue generoso, fue cómplice con ellos, fue solidario, etcétera, etcétera. Oxe, en Santiago si sí, estamos a falar con Ima Segade e Adriana Pazos sobre a edición do Mercado da Chubia, a nova edición que se levará a cabo este sábado desde maio, de 11 da mañá a 9 da noite, en Área Central. Eh, estarán eh, a xente de bando cos animais tamén, sí, sí. concienciando e ensinando o, o maravilloso que pode ser unha mascota dun refugio e que non hai que comprar o can de moda, esas tan superficiais. Oxe, isto é un sí, os recoñezo, sí. sí pero ven, eh, Si, sí, é sincero, se che dixemo de Beatriz, agora que veño con mal corpo dicendo che... Que, eh, que de no, verdad... no, a ver, eu o digo porque sei que as nais lles gustan. Lles encanta. Eu non son nai, o sea que... E entendo... a que... rapaza ou rapaz que os fai, de verdad que leva, levará un montón de traballo. Que uno, non... Ten que levar. Claro, pero... claro, eu solamente, é eh, que a mí non me gusta esa, esa ilustración, Eh. Eh, pero bueno, que unha ilustración é iso que ten demanda Bueno, que vos vai a encantar Que, funciona, vamos Que todos. vos vai encantar mm. Peor sea señora, esta dos, dos nenos en repolos. Esa ¿eh? non no No, que Tenemos otro tipo de fotografía eh, creativa, muy interesante también, con Siente joven de aquí. Y bueno, pues por ejemplo, María Cocodrilo, que tengo un, sea un nombre Ajá, muy, muy chulo. Muy chulo. Eh, fai interpretacións de de fotografías coñecidas consigo mesma, es Vale moi interesante. Vale. Teño visto cousas así moi chulas, sí, cousas sí, moi ben bonitas de sí. de, de artistas que sí, sí. eh que se reinterpretan, utilizan, reinterpretan sí. a través deles. Dicíamos o de bando, animais e eh, o importante que ser consciente de que os animais non son un xoguete, sino que son algo, o que temos que coidar e prestarlle atención. A xente de Espazo Aberto xa colaborara en ocasións anteriores Sí, en outra edición sí. en este Volve, tamén vai, volve a estar, bastar. con vos Estaban os talleres de Adriana, por un lado, o de Barro, que vai de 6 a 9 da, da, da tarde. Estaba de colocación de tocados e hai tamén un de bisutería. Sí, con Anabel. Que moi de cousas. Pois pues no? sí. sí. para pasar o día li. Para pasar claro. o día, sí. Porque o bo tamén é que eh, ainda que marcharan certos restaurantes eh, de, de área central, a área central segue tendo unha oferta gastronómica eh, onde sí. un, un pode comer e estar ali perfectamente, ou mesmo na mesma feira, Está o pulpo tamén. Está pulpo, é eh, verdad que vos ven un, un pulpeiro? Un pulpeiro de Carballiño. Pero leva tempo xa, non? Si, sí, ven todas as edicións. Cantas edicións levades? Esta será a octava. A octava, claro, oito meses. Eh. E que é que mes a mes, que eh. claro, isto que se di moitas veces de, vale. de actividades, de que pechas unha, e xa, eh, en, cuanto, en cuanto pechas unha, xa te pos a montar a seguinte, neste caso, real. Si, sí, si, sí, totalmente. Porque o tempo... Non está desagotados a veces. A veces, non. Pero bueno, tamén é gratificante, non? Pois a xente responde moi ben e a verdade é que estamos contentos con... A ti que te chamou a atención, Adriana, para participar? Pois eh, a verdade é que o entusiasmo que me, que me manifestou Ana pois foi primordial. Ana Costas. Si, eh, sí, Ana sí. Costas. Eh, a verdade, vin fotos, estuve mirando, gustou moi moito, sobre todo cando falei con Inma. Porque eu cando chamei, sí, a a que tiña ela, a maneira de atender, é eh, unha, digamos, unha forma de atender moi familiar, eh moi de acadar e de, digamos, facilitar as cousas. Pero tamén chegou unha cousa porque lle interesaría, porque eu xa despois de cativas xa podo falar porigma, eh. Ah, si, sí, si, sí, pode. E non vale calquera cousa. No, eu non claro, digo claro, iso, claro, quero decir, claro, eles fan, eles fan unha selección, entón... Me contou todo tamén, entonces. xa é que lle gustou moito o teu proxecto. Si, sí, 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 ves sí, que a oferta vale. sí en realidad é unha oferta completa donde tes pois, moitas cousas que facer está orientado ao público familiar que a min, sobre todo, tamén gustou moi moito iso que está orientado ao público familiar a todas as edades todas claro. as edades teñen cousas que facer cousas que disfrutar eh, eu penso que pois, ese tipo digamos, de, de, de actividade orientado ao público familiar hai que promovela e fomentala A mí me parece es mi matrimonio perfecto. Ah. pues nada. A mí me encantó, ¿eh? Porque yo a Irma la conocía por correo y, y por, por teléfono, teléfono y por sí. el Facebook. Sí. Sí. Y nos conocimos en tar... la puerta. ¿En serio? Sí. <laughs> Qué bonito, sí. Sí. síntame como Jesús Puente, en ¿eh? aquello que lo que necesitas es amor fuera de, de cualquier relación amorosa. Pero bueno, Mercado de lluvia pues sí. este sábado de, de mayo de 11 da mañá a 9 da noite en área central. Non tedes excusa, porque, eh, porque moitas veces con isto se, se, di que vai bo tempo. Razón de máis, se vai bo tempo, ides dando un paseiño, camiñando ata de central, uh -huh. por aqueles pasillos tan amplos, podes ir pasando perfectamente, podes salir a Praza Europa, que a airarros un pouco, volvedes outra vez adentro, bueno, é que uh -huh. o bo tempo non é unha excusa. Non, non, ninguna. Que un placer. Igualmente Que, que vemonos pronto Porque pues sí, eh, eh. unha cunhas historias E outra con outra Ou as dúas xuntas A mí se me parece máis de interesante Moita sorte pues, no. Moitas gracias, Moitas gracias E tamén bueno, como sodes medio, medio artistas Moita merda También, Tamén, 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 tamén. caquiñas <laughs> <laughs> Marchamos, estamos en Santiago Si, sí, primero de nada Antes de que me olvide Mercado da Chubia 10 de maio de 11 da mañá A 9 da noite en área central E agora si xa me despido Que marchamos que estamos en Santiago sí en correo televisión, se xa moi felices.